Desde a CIGA queremos manifestar o noso rotunda crítica a esta pseudo-folga convocada por Comisión UGT a respecto dos coeficientes redutores. Por que dicimos que é unha pantomima? Pois porque hai 15 días anuncian a bombo e platillo o goberno patronal e estes dous sindicatos que teñen un acordo de pensións no que se inclúe a aprobación de coeficientes redutores e agora van a folga. En que quedamos? Teñen acordo ou non teñen acordo? Por certo, acordo que ninguén coñece, non é público. Solamente temos unha manifestación na prensa. Que é o que esconden? Por a nosa parte, non é que estemos en contra da existencia de unha folga, máis na CIGA creemos que non é posible conseguir os coeficientes redutores sin folga. E, polo tanto, vamos a apoiar que o sector ten que mobilizarse e facer folga por coeficientes redutores. Pero non deste xeito. Donde están as asambleas de traballadores? Que información se deu polos centros de traballo? A que vamos esa folga? Cales son os puntos concretos? Unha cousa xenérica, cando acabo de firmar un acordo e agora vou a unha folga sin saber exactamente a que. Non debemos olvidarnos que estes mesmos sindicatos son os que firmaron o acordo de pensións 2011 que levou a edad de xubilación aos 67. Nos evidentemente e rotundamente non queremos que a xubilación sea aos 67, nin tan sequera aos 65 anos, sino moito antes coa aprobación dos coeficientes redutores. Por iso decimos que hai que mobilizarse, hai que facer folga, pero hai que facer as cousas ben. Hai que informar os traballadores e non podemos estar xogando a ter acordos firmados que escondemos. Na CIGA levamos con unha campaña por coeficientes redutores desde o mes de maio. Fixemos asembleas de traballadores tanto informativas como para recoller a súa propia opinión. Fixemos concentracións, recollemos escritos polos comités de empresa tamén a respecto deste tema. Esta é outra cuestión. Deberán de convocar unha folga contando co resto dos sindicatos. A CIGA é o sindicato mayoritario na Galiza. Por lo tanto, nós estamos en disposición de falar con estas centrales sindicales e de poñernos de verdad a traballar unha folga. Pero unha folga de verdad, seguindo todos os pasos que se teñen que seguir, con asambleas de traballadores, informando ben ao personal, etc. E non con pactos por atrás escondidos, senón que todo o mundo sepa polo que loita e que loite precisamente porque o sabe con decisión.